Olá, son Juan Ochoa e veño a contaros as miñas cousas, vale? A min agora firmei aí un vídeo e agora todo Dios me anda Juan, que ben os xestos ali, Juan ali, antes nem que me conocía como quen dis, e agora todo Dios a mirar para mí, agora estou na horta, e Juan me aparece por aí un ou dous. A ver, Juan, o próximo vídeo que? Pa cando é? Juan, olha ti que faz, cando há de facer outro vídeo deso? Sai esa chara non hai máis. Non nos faz caso ningún. E agora chaman moito ao teléfono isto, se quero ir facer aquilo, se quero ir facer o outro, pero non, isto non é o meu, eu non vou a iso. Outro dia fui ao auditorio e chamou-me virá a facer unha obra desas tamén aquí. Se quero ir, xa me veñen buscar á casa, poñenme un chofre e un coche para levarme para firmaren alá, facer. Eu iso non vou. Eu non lle cobro un peso a nadie, eu isto frato gratis porque eu desto non vivo. E cando sale a horta, xa teño que andar mirando como se andoveran atrás de min para secuestrarme, porque non podo andar tranquilo, que a cámara por aquí, o outro saca a foto por acolá. Deixademe en paz! E todos me andan rompendo a alma. Deixademe tranquilo! E veñen por aquí para rapazes que me conoce. Juan, é logo, ti que tal? E fírmame aquí, e fai-me isto, outro. E esta, que ven, saleu aquilo, tal. Que queres que faga eu? A mí xa non me vai deste de andar agora a filmar daqui. É que se un home está moi grande para poder facerlle algo, botarlle unha man, que do resto non lle vou nin quién. Bueno, este é o último vídeo de Juan Ochoa. Digo-vos que desto é o último, que outro non fago, queda así, acábase todo. Bueno, espero que sala ben todo e que vos vai ben a todos. Moitas gracias. Hasta siempre. Adiós, sí.